muchas gracias ao Instituto de Estudios Valdiorreses e ao seu presidente Aurelio Blanco Trincal, organizadores deste emotivo evento. Tamén gracias ao periodista Rubín e ao investigador e antropólogo Carlos Xavierares, que engrandecen máis si cabe estes momentos. Muchas gracias a todos no nome de toda a familia. Nós o que queremos é o que a súa obra sexa coñecida e perdure no tempo. A miña sobrinha Manola está loitando con corpo e alma para elo e conta co apoio de todos os familiares. Pero necesitamos axuda, moita axuda. Este recoñecemento ao seu valor humano e artístico supón un gran paso nese camiño. É unha honra que José Porto comparta con Castro Voces este nomeamento de Valdiorres Ilustre, xa que eles os dous tiñanse moita admiración e gran estima, a máis visitáronse varias veces. Para coñecer a José Porto en todas as súas facetas non fai falla indagar por ningures. El deixounos todo feito, só hai que ler os seus libros. Non me esperes, se mi vida son 2 días, daré uno a la pintura e el outro a la poesía. En José Porto, pintura e poesía van xuntas, son complementarias, necesítanse unha a outra. Para que yo só poda expresar nos seus solos e pasteles esa luminosidade, esa armonía, esa beleza casi utópica, para que os seus dibuxos a carboncillo, lápiz ou boli sexan tan perfectos, necesita que Xosé de Baluxán conte a outra cara da vida. Soedade, saudade, religiosidade adquirida del veneno, ese amor ao pobo e ás súas xentes, ese amor a Galicia, e esos berros arraizados contra toda clase de injustiza. Tamén algún que outro momento de alegría. Gracias ao Instituto de Estudios Valdiorreses por este honor. Terminou co seu poema Berros arraizados.